Un incendio rexistrado na madrugada do domingo destrúe por completo un chiringuito situado na praia ribeirense do Róbalo, en Aguiño, nas inmediacións do campo de fútbol da Tasca. Unha chamada dun veciño que alertou ao 112 do inicio do lume mobilizou rapidamente os equipos de emerxencias. Efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro desplazáronse ata o lugar, pero xa non puideron facer nada por intentar salvar o local. A estrutura totalmente de madeira foi pasto das lapas e os bombeiros tardaron case 3 horas en poder extinguir o lume. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais, xa que a esa hora o chiringuito atopábase pechado. Un duro revés para o seu propietario que debe afrontar agora en pleno verán a recuperación do negocio. A Policía Nacional abriu xa unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido e pescudar cal puido ser a orixe do incendio. Dase a circunstancia que hai un mes aproximadamente resultaba tamén calcinado outro establecemento hostaleiro en Ribeira, neste caso Camping Valverde, en Olveira, Corrubedo.